Casi imos comezar despois da mesa de expertos da primeira sesión na que se explicou desde un punto de vista xurídico o marco legislativo e logo tamén desde o punto de vista pedagóxico, que isto é importante cando falamos do ensino, desde o punto de vista pedagóxico, cuestións elementais para o tema que nos ocupa, que é o da situación das linguas no ensino non universitario, pois despois de termos xa esa mesa introductoria, pasamos agora a unha mesa de experiencias que se titula O galego no ensino, experiencias da comunidade educativa. Para iso, temos neste momento, teño aquí comigo, 5 persoas das 6 que estaban anunciadas, Laura Prego, que era unha alumna que participou nunha sección bilingüe, non pode asistir agora pola mañá. Entón, quitando a Laura Prego, que non está para contarnos a súa experiencia, contamos, aquí á miña esquerda, a banda feminina, están dúas nais que teñen nenos en educación infantil e primaria, en centros públicos, unha mestra de educación infantil tamén do ensino público, e aquí á miña dereita está un profesor tamén do ensino concertado, Paco Díaz, que xa anunciou Vieito que iba a vir, entón, Paco, que é profesor tamén, pero está no CEFORE de Pontevedra. Entón, antes de que comecen a falar, antes de darlle a palabra, eu só quero facer unha pequena aclaración por se alguén ten algo de confusión ao respecto de centros plurilingües, non plurilingües, seccións bilingües e ademais. Entón, a primeira cuestión, dende o decreto 79/2010 que se chama Decreto para o Plurilingüismo, os centros poden ser de dous tipos, todos os centros, de non universitario, de ensino non universitario, poden ser de dous tipos. Centros non plurilingües, en contraposición cos que se dan en chamar centros plurilingües, que son aqueles nos que determinadas materias se imparten en inglés. Xa digo así inglés, porque en principio é lingua estranxera, pero xa digo inglés porque en realidad é en inglés. Entón, temos por un lado centros plurilingües, que son eses do, en teoría, 33% das materias como máximo que se poderían dar en inglés, 33, 33 e 33, logo a realidade é outra, que xa veremos, a mí non me toca contalo, e logo están os que non se meteron no carro do plurilingüismo e son centros non plurilingües, vale, por exclusión. Por outro lado están as seccións bilingües. As seccións bilingües xa existían antes do decreto 79/2010, xa eran seccións que voluntariamente nos centros se daban, e consiste en que determinado alumnado, non todo, senón que determinado alumnado se anotaba para a sección bilingüe, participaba nunha sección bilingüe, que recibía igualmente ensino de determinadas materias tamén en inglés ou francés. Hai seccións bilingües en inglés e francés, non sei se hai algunha lingua máis, en principio esas dúas son as que eu máis coñezo. Entón, despois desta aclaración do que son centros plurilingües e non plurilingües, van a falar en primeiro lugar as nais dentro da comunidade educativa. Os pais teñen parte importante. Normalmente, nestes foros sempre falamos en docentes, expertos, pedagogos e demais, e non traemos pois a pais e nais. Neste caso, está Begoña Villaverde, que é nai que ten dous nenos no ensino público, como dixen, nun centro non plurilingüe. Vale? Logo falará Ana Castro, que ten os nenos nun centro plurilingüe. Entón, Begoña, cando queiras. Moitas gracias. Bo día a todos. Antes de nada, en primeiro lugar, quería dar as grazas, pois non tanto por invitarme, que non sei se eso é de agradecer ou de penalizar os organizadores, máis que por iso, que si é un agrado estar aquí, por suposto, bromas aparte, dar as grazas por organizar este tipo de xornadas, por os esforzos de intentar manter vivo o unha lingua que continuo con un desexo. Espero que dentro de 30 anos haxa
ou de 25, sigan, festexamos os 30 anos da lei e os 25 destos encontros, que nos poidamos volver a encontrar, porque francamente atópanse diante dunha nai pesimista. Moito me temo que desde a miña experiencia persoal, pouco confío que dentro de 25 anos poidamos estar nunha reunión deste tipo, estaremos probablemente organizando algún tipo de encontro, como se pode facer en torno a linguas mortas, como o latín. Por que? Porque a miña experiencia, insisto, como nai, foi francamente negativa respecto do futuro da lingua e, sobre todo, sorprendente. O sea, que estamos no marco duns 30 anos dunha lei que se celebra, non? Eu fun alumna de educación básica que se atopou coa incorporación desta norma. En aquel momento cursaba educación básica. Eu veño do rural, son dun lugar que hai 30 anos era rural, agora probablemente xa sexa outra cousa, non? Pero era rural. E cando chegou a enseñarse o galego, pois foi ben recibido, non houve ningún problema, era o idioma que falábamos todos, era a nosa lingua de comunicación, ainda que todo o demais fose impartido en castelán nas aulas, non entendíamos que o galego fose algo extraño o que nos vivíamos cada día. Eu teño unha filla que cursa sexto de educación infantil, acaba de cumplir 6 anos. É unha nena que, por as circunstancias da vida, naceu no urbano, na cidade de Santiago. Unha cidade que, personalmente, eu entendo que é unha cidade na que o galego é un idioma apreciado e utilizado dun xeito bastante significativo, bastante alto. A nena, a miña filla, noutra ocasión que teño ocasión de falar deste tema, pois prefiro personalizarlo. A miña filla chamase Antía. Eu non falo, outras persoas moito máis competentes que a min o fan de teorías, eu falo dunha personiña, dunha nena que se chama Antía, que entrou nun colexio moi grande de Santiago, nun colexio urbano, que se criou hasta ese momento nun entorno donde só recibía comunicación verbal, por así decirlo, en galego, porque seu pai e súa nai só se dirixen a esa nena en galego. Ás 24 horas do día que nos comunicamos con ela, incluso se é experta de noite, nos comunicamos con ela en galego. Seus avós, paternos, maternos, os seus tíos, os seus padriños, todas as persoas do seu entorno nos diriximos a ela en galego. Teño outro fillo que está en terceiro de educación infantil, pero está nunha gardería, nunha escola infantil. E, bueno, xa empeza a usar o idioma e é certo que tamén nese entorno hai unha certa tendencia a que Roy utilice o español como lingua de comunicación cos seus compañeiriños de aula. Entón, esa é a situación, un entorno altamente favorable ao galego, familiar, de amistades, non só dirixéndonos a ela, senón que eu podo dicir que tanto seu pai como súa nai, na súa vida ordinaria, o 90% das comunicacións que fan, as fan en galego. Non porque non saibamos falar castelán ou teñamos un prexuicio, senón porque non necesitamos usar outro idioma. É unha lingua que nos sirve para comunicarnos cos demais. E como é unha lingua útil, non temos por que cambiar o idioma que utilizamos. Co cal, eu entendo que a miña filla, a Antía, debería percibir o uso do galego como algo positivo e algo normalizado totalmente. Non hai que normalizala porque xa debería vir normalizadinha da casa. Chego ao colexio e nos atopamos con que, se elixe que o idioma que se vai utilizar na aula é o castelán, e automáticamente a Antía deixou de falar en galego. Para que a Antía se dirixa a min en galego, eu teño que pedir expresamente. Eu teño que dicir que intente falarme en galego, que me fai moita ilusión escoitala en galego, porque non sinte a necesidade de utilizar ese idioma como idioma de comunicación. En ningún momento sinte así. Eu estou moi contenta con resultados académicos da miña filla. Non poño en tela de xuízo a escolarización que está recibindo en canto a recibir coñecementos matemáticos ou de coñecementos de outro idioma. Estou satisfeita, de feito.
educan en valores, que para min é importante, pero claro, estáse deixando ao lado un valor que para min tamén é moi importante, que é o coñecemento e o manexo da súa lingua materna. Eso non se está producindo en ningún momento. No centro é moi escaso o uso que se fai do idioma. O título da miña intervención, por chamarlle así, me dá esta vergonza calificala de intervención, porque simplemente contar o que vivo cada día, non? O galego nunha poesía, porque se eu teño que destacar algo que se, o que recibiu a miña filla na escola durante o curso en idioma galego, foi que lle ensinaron algunha cousa respecto dos magostos, tamén houve algo de referencia ao palpador, e logo aprenderon un poema de Rosalía de Castro que memorizaron e reproduciron logo en vídeo no colexio. Entón, por iso entendo que o galego no centro no que estudia a miña filla Antía se reduce a unha poesía. É moi fermoso, non é nada negativo, pero é o único. E a mí me parece realmente triste que a única aprendizaxe ou dominio do galego da miña filla se reduza a un coñecemento dun poema precioso de Rosalía de Castro. Por eso empezaba dicendo que a miña visión é altamente negativa. E me sorprende, porque en realidad, cando eu falo cos pais dos outros nenos que están na fila, ou esperamos que entren, ou esperamos que saian, eu lles falo en galego e me contestan en galego. Os pais, temos un grado de responsabilidade moi importante, entendo, no que se está facendo cos idiomas, co idioma galego, coa nosa lingua nas aulas. Temos un grado de responsabilidade importante, porque se ese é a nosa lingua, por que non queremos que ya ensinen aos nosos fillos? En ese sentido, pois tamén creo que temos que reflexionar, os pais, os mestres teñen que xulgar o seu papel no sentido de por que non están aportando algo máis en protección ou normalización da nosa lingua. Bueno, simplemente pois, quería deixar esta experiencia persoal que dou a súa disposición para que me indaguemos, falemos de algunha outra cousa máis, e se o entenden oportuno ao final da intervención de todos os compañeiros. Incluso lle abro a posibilidade de falar da miña experiencia no ensino universitario, que é o que me adico. Na mesa anterior se mencionaba algunha cuestión ao respecto e lle deixo a porta aberta tamén por se consideran oportuno. Moitas gracias. Hola. Bo día a todos e a todas, e quero agradecer, como non, o convite aos encontros para formar parte desta mesa de experiencias, con intención de contribuir un pouquinho, non, a análise da situación do galego no ensino, non, no que está pasando na actualidade. Tal como decía Tina, non, vou contar un pouco a miña experiencia dende a outra óptica, é dicir, como nai dunha nena que vai a un centro plurilingüe. Non? O curso pasado, no ano 2011-2012, o colexio é considerado centro plurilingüe e comezase a impartir, a partir de primeiro de educación primaria, a materia de coñecemento do medio inglés. É importante puntualizar a que materia é, por iso, o de science, o coñecemento do medio, cando poñamos o título da intervención, porque estamos falando dunha materia con contidos teóricos, e non é unha materia tan instrumental e baseada en accións como podería ser a educación física, a educación plástica ou a música. Vale. Menciono isto porque pode que algo cambiase se a materia escollida fose outra. No primeiro curso de educación primaria, é dicir, o curso pasado, os rapaces que comezaban ese ano, falo aí da miña filla, non, ese grupiño, os rapaces e rapazas de 6 anos, para eles era science, vale? En ningún momento, e aínda hoxe, non relacionaron as dúas palabras. Eles teñen science, teñen lingua e matemáticas, vale? Non relacionan con coñecemento do medio. Eu nese momento observo que moitos deses rapaces, deles aínda tiñan 5 anos, de feito, a miña filla entre eles, moitos cumpren os 6 a final de ano, e, polo tanto, están aínda asentando un proceso de lectoescritura das linguas que os rodean, o castelán e o galego. Moitos deles aínda non as diferencian ou mesturan palabras das dúas linguas. E isto pode nos levar a pensar que se estaba introducindo demasiado pronto unha lingua estranxeira nunha materia con bastantes contidos.
Isto, ademais, provoca neles, porque así me fai sentir, bastante inseguridade á hora de comunicarse. O feito de non participar, moitas veces tamén é debido a iso. Outra observación que fago, e creo que é importante falarlo aquí, é está centrada na metodoloxía que se emprega para ensinar a materia que está en lingua estranxeira, neste caso, coñecemento do medio. Ao respecto disto, houve dúas maneiras diferentes de ensinala, porque houve dúas profesoras diferentes. Nun caso, no ano pasado, en primeiro de primaria, a materia é impartida pola titora, e para explicar determinados contidos, vai botar man doutra lingua, e escolle o castelán, porque a mestra considera que é a lingua maioritaria da aula. Por exemplo, un día chegara a casa, a nena veu contando que a profe explicara como xiraba a terra alrededor do sol, e como nos parecía con moita densidade a explicación, preguntamos se iso lo explicara en inglés. E dixo que non, que fora en castelán. A materia non se estaba, polo tanto, ensinando nas tres linguas, xa que o galego estaba quedando excluído e non estaba presente na aula. A segunda metodoloxía é a que se está empregando no curso actual 2012-2013, é a impartida pola profesora de inglés, que, segundo me comentou a mestre recentemente, ten que estudar a materia por tratarse de coñecemento de medio e preparar o vocabulario específico que sae nas diferentes unidades do libro de texto. Incido, nisto, non? É a profesora de inglés e non a profesora da materia específica. A maneira de ensinar a materia, do que levamos de curso neste ano, e que eu percibo polos comentarios que fai na casa, é utilizar durante toda a clase só o inglés. Isto, polo que estou vendo, leva a unha desmotivación evidente por parte do alumnado, xa que en moitas ocasións non se enteran do que lle están dicindo. O nivel de comprensión é mínimo e dai comentarios da nena como non sei de que fala a profe de Science ou este ano a clase de Science é máis longa que as outras clases. Só dá seguido ou asimilado algo máis a materia no momento no que se colle o libro de texto e a profesora se apoia en dibuxos e imaxes ou naquelas sesións nas que se acode a aula de informática. E, por exemplo, digo mellor, hoxe pasámoslo mellor en Science porque vimos o libro ou porque fomos aos ordenadores. Esta segunda metodoloxía na que só se usa o inglés vai parella a exixencia de ter que aprender listas de vocabulario específico como os nomes de osos e músculos do corpo humano ou as partes das plantas en inglés, para dar conta del despois de cada unidade vista. A aprendizaxe dese vocabulario non se fai de xeito natural porque non lle ensinan asociado ás linguas que a rodean, castelán e galego. Polo tanto, ao meu parecer, nin aprende máis inglés, porque non o utiliza e esqueceo a moi curto prazo, nin aprende contidos, porque non os está adquirindo. É un nivel académico descente. E así danse situacións nas que incluso cando se fai algún experimento na clase, que poucas veces, porque volvo a dicir a profesora de inglés e non de coñecemento do medio, a nena vai de custar contalo na casa porque, aínda que chega entusiasmada con esa parte práctica, non dá trasladado toda a información á lingua na que se comunica habitualmente. Isto pasou recentemente con un experimento que fixeron coa evaporación da auga. Si manexa como un loro, non? As catro palabriñas arredor dese vocabulario, pero cando quere trasladar que foi que a profesora levou un quentador de auga co bol de cristal para ver as pingueiras e tal, vai custar expresarlo, non? Nesta segunda metodoloxía, de novo, está quedando fora o galego. A terceira e última observación que fago é o sentimento de mágoa que me produce o feito de que os nenos e as nenas que reciben a materia en inglés teñen asociada para sempre esa lingua. Parécelles que o coñecemento do medio, Science, para eles, só se pode aprender e expresar en inglés. Para min están perdendo a capacidade de comunicar, por lo menos nestes primeiros anos, calquera contido en calquera lingua. Ademais, tampouco se introducen aspectos relacionados coa realidade sociocultural de Galicia, como pode ser falar da flora e fauna galega en inglés, onde se poría en valor o propio nunha lingua estranxeira. Editoriais como Macmillan, que é a que manexa no cole da miña filla, non introducen ninguna unidade onde se toquen aspectos relacionados con Galicia, historia, xeografía ou monumentos, que si o fan outras editoriais que utilizan o galego na materia de coñecemento do medio, Santillán ou Anaya, algunhas destas.
Para rematar, vou comentar unha reflexión que me facían dúas persoas estranxeiras que teñen unha academia de linguas de bastante renome aquí en Santiago. Esa hai unha conversa ao tema dos centros plurilingües e parecelles que se está introducindo o inglés dunha maneira moi pouco eficaz. Comentábanme que se achega á súa academia alumnado que ten problemas para entender determinadas materias en inglés, con listaxes de vocabulario infinitas do cal teñen que dar conta para un determinado exame e que se esquece a moi curto prazo. Nin aprenden inglés, nin aprenden os contidos da materia. E xa remato, tan só dicir que me parece que algo está fallando cando nin se sabe máis inglés, nin se aprende coñecemento do medio, science, é algo que me parece moi importante, que se está perdendo a presenza do galego na escola, xa que cada vez está menos presente na aula, xa que por feito de ser o castelán a lingua maioritaria entre o alumnado, vai ser a que se empregue como apoio para explicar os contidos que non se entenden en inglés. Máis nada, grazas. Ben, moitas grazas ás dúas. Despois destes relatos, que se non llevo a puñar calificativo, pasamos a Belén Escariz, que está aquí ao meu lado, que é mestra de Educación Infantil, como dixen antes, con 24 anos de experiencia ás costas, a maioría deles en contornos castelanfalantes, tamén no ensino público. Ademais, é coordinadora do equipo de dinamización da lingua galega do seu centro, do CEI de Moaña. Ben, bueno, pues agradecerlle, por suposto, no primeiro momento, pues a organización que me tiveran chamada aquí. Espero que, a ver si podo aportar o punto de vista dunha docente, como acaba de decir Tina, pues a maior parte do meu traballo se desenvolveu en centros castelanfalantes, nas Rías Baixas. E como veño de Cangas, en vista do perfil destas primeiras intervencións, espero que ao final non me digades vai a chorar a Cangas, porque eu tamén teño algunhas cousas así coas que non estou nada satisfeita. Os cambios legislativos que se viñeron analizando longo destas xornadas, longo destes dous días, destes encontros, trouxeron para as escolas situacións que, desde o meu punto de vista, en modo algún, están axudando a compensar o desequilibrio evidente e que todo o mundo que está traballando nas escolas o recoñece entre as competencias comunicativas que ten o alumnado do ensino básico entre as dúas linguas oficiais. Este é un obxectivo curricular básico. Todo o mundo que estamos traballando, ou polo menos moita xente, é consciente deste desequilibrio. Titúlase docente desde más atadas a miña intervención porque somos docentes de más atadas cando temos que aplicar estes cambios legislativos nos nosos centros, cambios que modifican a presenza das linguas nos nosos centros, sin que se tivera en conta en ningún momento a nosa opinión, nin ninguén nos preguntara que é o que está pasando, que é o que se necesita, como se debería ter en conta a realidade lingüística que temos, realidade lingüística ademais moi variada, como dixo o representante do Goberno Vasco. Nós tamén temos unha realidade lingüística ao longo de toda Galicia bastante variada, e non vale café para todos. En cada zona hai que montar unha planificación diferente para que se consigan os obxectivos que en moitos sitios non se están conseguindo. Estes cambios legislativos hai que recordar que non foron motivados ni por razóns pedagóxicas, ni por razóns lingüísticas e en ningún momento estiveron basados en datos reais nin en datos estatísticos. O sea, foron cambiados da noite para a mañán e nos temos a responsabilidade de leválos ás aulas. Xa non vou analizar máis os tremendos efectos do decreto, que eu creo que ao longo desta mañán foron sobradamente analizados. Si vou deixar claro que confirmaron todas as alarmas que se dispararan no momento en que se publicou o decreto. Si me gustaría insistir en tres puntos nos que a mí me parece que os efectos son máis tremendos e máis problemáticos, que na transmisión da lingua no ensino infantil, que
eu teño claro que é moi importante para consolidar falantes. Na motivación do profesorado, por isto que vos acabo de decir, porque nos sentimos docentes de mans atadas, e noutro punto tamén que me parece importantísimo para que se consigan os objetivos do que estou falando, na valoración da lingua. Xa o dixeron antes o profesor Vieito, eliminaronse ao longo destes anos, ou de forma inmediata xa, plans innovadores para a aprendizaxe das linguas no ensino infantil, sin dar explicación pedagóxica ni organizativa ninguna da noite para a mañán e sin permitir que os positivos resultados que se estaban obtendo saíran a luz pública. Estou falando das liñas de galego en infantil, que eran unhas liñas que foron solicitadas polas familias e que foron deixados esmorecer sen explicación crible. Non hai sentido para que ocurrira isto. Somos docentes de mans atadas cando se nos quitan ferramentas para que poidamos desenvolver planificacións que leven a conseguir os objetivos. Suponse que nós temos que tener en conta esta realidade coa que traballamos para poder planificar e conseguir que os rapaces acaden os objetivos finais do currículo. En contornos como no noso, por exemplo, vou a falar do meu porque eu no que teño máis experiencia e do que podo falar con máis seguridade, nos contornos castelán falantes, castelanófonos, necesitaríase que a escola fose un referente de uso do galego. Por qué? Pois porque fora da escola estes rapaces non teñen outro lugar, non recoñecen o galego como lingua habitual no seu contorno, porque non se dá xa. Hai que ter en conta estes datos. Nas vilas do sur da provincia de Pontevedra, a castelanización é tal que os rapaces fora da escola non teñen outro sitio, non teñen contextos de uso para o galego, así que a escola ten que crear eses contextos de uso e debería ser un referente de uso. Pero mal podemos ser un referente de uso cando se nos limita que o tempo sexa un 50%, no mellor dos casos, porque hai outros casos onde hai un 33% a veces non garantido. Entón, é unha ferramenta que nos si queremos utilizar nas aulas e que necesitaríamos utilizar, pero que con esta legislación é moi difícil que a levemos a cabo. Estes rapaces destes contornos castelán falantes, cando aprenden vocabulario, moitas veces é a primeira vez que escoitan ese vocabulario en galego. Lombo, cadeira, objetos máis cotidianos que vos podades imaginar, eles aprendeno por primeira vez. Entón, hai que desenvolver unha planificación que teña moi en conta esta situación lingüística que teñen estes rapaces. Xa non falemos de fallado, de raposa, de outro vocabulario que ten que ver con outro contorno que non é o seu, non? De aí que sexa tan importante que o coñecemento do medio se imparta en galego, porque a forma que temos de traer aos nenos esa realidade que teñen aí ao lado é fundamental. Entón, outros ámbitos onde asistimos tamén a docentes de mans atadas ou a convidados de pedra, en dous aspectos que me parecen moi importantes. Unha é a decisión sobre a lingua vincular en infantil e outra é a planificación dos proxectos lingüísticos. Nas nosas escolas, a pesar de que son categorizadas como plurilingües ou non plurilingües, hai varias linguas. É fundamental os proxectos lingüísticos, é un documento que necesitaríamos ou que necesitamos pois, para planificar as accións que leven a que os rapaces, o que vos decía antes, acaden as competencias lingüísticas. Pois a legislación actual impide que se tomen medidas en este sentido, porque sobre a distribución horaria non podemos actuar, sobre a elección, sobre as linguas vinculares en infantil non podemos actuar, porque se nos ven dado. Asistimos cal convidados de pedra que se decida a lingua en infantil. Outras medidas pedagóxicas que están tamén desautorizadas ou cuestionadas, a inmersión. En calquera manual que collade sobre didática das linguas fala de inmersión como un método eficaz para aprendizarse dunha lingua nova. Agora, eso é, bueno, non está tan cuestionado para outras linguas, ao mellor para linguas estranxeiras, pero para o galego é, bueno, está moi cuestionada. Entón, nos nosos proxectos lingüísticos, o noso proxecto lingüístico do noso centro pasou a ser ilegal despois
da publicación do decreto. Por qué? Pois que as líneas de actuación que propoñíamos ali, unha era que a lingua vehicular de infantil fose o galego. Outra era que se protexeran os nenos, que os pouquiños nenos que recibimos dunha clase de 25, tres rapaces que falan galego e non están absolutamente protexidas esas rapaces. Aos dous meses abandonan a súa lingua materna. Pois as medidas, claro, para que isto non pase, para poñer en valor a lingua destes rapaces, necesitamos que haxa moitas medidas pedagóxicas que poñan en valor todo isto. Pero a rixidez horaria nos impide, porque que igualemos a distribución horaria 50 ou 50% non significa que vayamos a... Eso non é automático para que as competencias lingüísticas se equilibren. O sea, eso non se mantén pedagóxicamente. Calquera persoa que entre nas aulas o ve claramente, porque cando nos decimos que necesitamos que a lingua vehicular de infantil sexa o galego para en un contorno como o noso castelán falante, onde, xa vos digo, que fora das aulas os nenos non escoitan porque perdeuse o nivel de transmisión familiar incluso na segunda xeración. É dicir, as avoas dos nosos nenos falan en castelán tamén. Están moi desconectados. Necesitaríamos que a lingua vehicular fora o galego. Pois, perdime do que vos iba a decir. Esa medida que nos tomaríamos aí no proxecto lingüístico, pois, en estes momentos, nas nosas aulas, pois, está en suspenso, porque estamos a expectativas de que as familias decidan cal vai a ser a lingua vehicular a través da famosa pregunta. Si nestes momentos, si hasta estes dous anos, ou estes tres anos, estivemos de mans atadas esperando a que a lingua en infantil se decidira en virtude do que decían as familias, en este momento cronolóxico, en este momento, estamos dobremente de mans atadas, porque este artigo do decreto está en suspenso, ou debería estar en suspenso despois de ata seis sentencias que fallaron en contra dele, sin embargo, o goberno sigue mantendo que se vai aplicar. Nestes momentos xa se fixo a reserva de matrícula, vaise facer o período de matriculación dentro de pouco e non hai instruccións para levar a cabo, para saber como se vai determinar a lingua. Non sabemos como se pode determinar, como viñamos facendo antes, de acordo co proxecto lingüístico, pero nestes momentos non sabemos o que temos que facer, porque non hai instruccións que o regulen. O profesorado, desta forma, deixou de estar facultado para tomar decisións pedagóxicas dentro das súas aulas, de aí a desmotivación da que vos falaba. Agora sí, por arte de encantamento, deberemos conseguir que, cando rematen infantil, sexan capaces de falar nas dúas linguas. Outra falacia, se non temos forma de tomar medidas e de optar por estrategias, é moi difícil. Cales son as ferramentas coas que contamos? Bueno, pois por uns orzamentos nos equipos de normalización que rondan os 300 euros. Por xogos educativos e xogos digitais que podemos contar cos dedos dunha man. E por cero películas dobladas ao galego en tres anos. O sea, estamos aí moi atadas. Non nos deixan tomar as medidas, os recursos que se ofrecen son pobrísimos, temos moitas dificultades para desenvolver a nosa acción. Bueno, quero que me digades que vai a chorar a cangas. Gustaríame xa rematar chegando a unha reflexión final. O ensino das linguas no sistema educativo precisa dunha planificación seria e rigorosa que teña en conta a realidade lingüística de cada centro, pero que teña como un marco referencial, é dicir, que non dependa de cada centro, que cada centro teña que decidir por sí mesmo. Necesitamos un marco referencial que marque certas orientacións pedagóxicas. Un marco referencial que naza do consenso, como decía onte o representante do goberno vasco. É dicir, isto ten que estar a salvo dos cambios políticos. Non vale que cada 4 anos teñamos que facer unha cousa diferente. Ten que haber un consenso en donde, dunha vez por todas, moitas das comunidades do territorio español teñen este documento que sirve para desenvolver as competencias
lingüísticas. Normalmente teñen un marco referencial que sirve, pues eso, para desenvolver as catro habilidades da linguaxe, a lectura, a escritura, escoitar e falar, para que se desenvolva no sistema educativo. Este documento debería incorporar, pues, as directrices que marca o marco referencial das linguas europeas, e tamén incorporar elementos pedagóxicos innovadores no ensino das linguas, como vos vai a falar despois, Paco. A interculturalidade debería estar tamén integrada e debería, pois, iso, tratar que as linguas conviviran dunha forma que poderan subsistir todas. A promoción da lingua, por suposto, pois, ten que pasar por novas estrategias dentro do ensino e tamén fora do ensino. E este é o meu punto de vista. Bueno, ten agora a palabra Manuel García Turnes, que é profesor de materias científicas nun centro concertado aquí en Compostela, un centro que ten ensino dende infantil ata final da secundaria. E ademais é coordinador do equipo de normalización do seu centro. Bueno, pois eu tamén dou as gracias por convidarme. Xa decía antes a Tina que eu xa podía marchar porque na primeira mesa e agora máis xa se dixera todo o que eu tiña que decir, pero como teño preparado e para unha vez que alguén me escoita en silencio, pois vou volo contar. Bueno, o título da miña intervención obedece a esta imaxe que hai con a do noso equipo. Non podo falar da concertada en xeral porque non teño datos, pero sí podo falar de centros de, vamos, que se correspondan cun perfil de centrocidade, castelán falantes, clase media, con moitas veces direccións con certa tradición a favor da lingua, coas ideas claras, polo menos no plano teórico, nese campo, e con un profesorado que ten unha minoría activa, fácil de activar, con unha gran maioría que é pasiva, que falan o que lle manden e non que hai máis problemas, e despois a veces tamén con unha minoría que traballa en contra. Como facemos nosa normalización? Pois o problema principal que temos é de tempo. Entre as 25 horas de clase, as complementarias, a formación polas tardes, os pais, etc. Realmente é moi difícil motivar a un profesor para que se meta a facer algo máis dos mínimos que se exixen. Por outro lado, as horas reparte o empresario. É raro que haxa centros concertados, eu creo, como o meu, que haxa unha persoa que ten unha hora para coordinación e outra persoa en primaria que tamén ten unha hora para normalización. En canto a subvención, o ano pasado eran 18.000 euros para todos os centros concertados de Galicia. Entre o traballo que dá, é dicir, se medimos en horas de traballo o valor das horas de traballo de pedir a subvención e os tres que provoca, é mellor que poñamos todos 20 euros e non pedila. Por outro lado, nós non controlamos directamente os cartos. Se queremos facer unha actividade, imos á dirección, tratamos de vender, e se enche o ollo, pois dinos que para adiante danos os cartos, pero non temos un orzamento que nos decidamos ou sexamos autónomos para decir que facemos ou non. As actividades extraescolares, que normalmente están en máis da AMPA, cada vez son máis en inglés, porque o que se demanda, as que están en galego, están extintas ou prácticamente extintas. Incluso cousas anexas como o baile tradicional, pues, desaparecen. Por outra banda, o alumnado tamén é difícil de captar, porque tamén teñen múltiples ocupacións entre conservatorios e demais, co que podes engancharlos para unha actividade puntual, pero non para un traballo ou a longo plazo. E se alguna vez tes algún disposto a eso, pois somos nosos que fallamos porque non damos feito. Como nos afecta o decreto? En canto ao que di, pois temos un problema de perda de competencia do alumnado, porque dado que materias como as matemáticas, por exemplo, que tiraban dos pais para que se preocupaban de que os rapaces soubesen galego para que non tivesen problemas coas matemáticas ou desaparecer, pois o nivel de competencia baixa. E iso comentábamos un profesor de outro centro
que ellos decían a súa vez os profesores de lingua galega do seu centro, que cando les deixaron de dar matemáticas en galego, a cosa baixou. Se o centro é plurilingüe, entonces temos moitas posibilidades de que a plástica e a educación física estea en inglés. De escoller algunhas, eu apúntome a esas, pero na práctica o que facemos é reducir ao 33% o galego, non vexo que se saque un gran rendemento, porque para decirlo correndo, caricaturizado, son materias nas que corren ou pintan, pero non falan, non escriben, non fan deberes, non traballan o idioma. Si ademais o coñecemento, é dicir, hai outros centros de Santiago que teñen coñecemento en inglés, pois é o que se decía antes, decía unha nai que realmente esta materia era unha clase de inglés, non de coñecemento, que o coñecemento ensinaba ela na casa, o que pasa que ela prefería porque inglés non sabía. E por outro lado, que se comentaba das clases particulares das academias de inglés, dos rapaces asustados que corren a principio de curso a buscar unha clase de inglés, si ao final os rapaces van a aprender inglés porque van a unha academia, os que podían pagar xa podían facer antes de montar todo este tinglado. Non sei se era preciso todo isto. A obrigatoriedade de falar galego, pois xa os suíces dixeron que non nos pasemos, pero dá igual, poñese farruco e obligar é complicado. Materias en galego. O decreto di que se fornecerá, bueno, se cale o verbo exactamente, que se apoyará, que se procurará, que haxa materiais en galego para as materias que se van desenvolver en galego. Eu sigo esperando, sentado, a que haxa unha editorial que me dea un libro de texto para cuarto da ESO de informática en galego. Non existe, chamei a todas as que se me ocurriu. Formación do profesorado. Pois, tamén xa se dixo antes, si comigo xa baixo un pouco o nivel, cos que veñen detrás de min, cos que están entrando agora como profesores, pois estas historias da enxebreza na fala, dos pronomes no seu sitio, da fonética, etc., baixan tamén moito de nivel. Necesitas un reforzo para ese profesorado para que seja competente. Ademais, se queremos que as materias que son en galego teñan un certo prestixio, hai que dalas ben, non vale con saber falar máis ou menos. Hai que ter un vocabulario axeitado, propio para esa materia, e hai que utilizalo ben, con lixeireza. Avaliación, tamén dio decreto, que se avaliará unha vez ao ano, por se a cosa non fose ben de todo, poder retocar o decreto. Que eu saiba, avaliouse unha vez o que pasou antes do decreto, pero nunca máis. Para min, o peor de todo, do decreto, non é todo isto, senón o ambiente que creou antes de resurdimento dos prexuizos, todos os vellos, máis o de la imposición del gallego, antes e despois da súa posta en vigor. Entre a crise, Boloña e o decreto, estános afundindo. Se me apurades agora neste momento, xa casi me parece máis grave o de Boloña. Porque os pais saben que hai xente esperando para conseguir a licenciatura, o grau, porque non teñen o nivel B1 de inglés. E, polo tanto, hai unha febre por clases particulares ou por clases no propio centro que se demandan a mediodía, polas tardes, a todas horas, para sacar o PET e o FEST canto antes, que ao final a sensación é de que, no mellor dos casos, a lingua galega é unha cousa entrañable e romántica, pero non estamos para historias, porque sálvese quen poida. De feito, os nosos alumnos estánse preparando para poder ser enxeñeiros ou médicos en Alemania ou en Canadá ou en Finlandia, pero a mentalidade non é a de tirar do noso. Continuando con isto, o decreto produciu un embalentonamento, digamos, dos pais máis recalcitrantes. Entón, se ti intentas facer unha actividade, por exemplo, en informática, no Día das Letras Galegas, que sei, pois poñer ou tratar o vídeo este de linguas cruzadas ou o que sexa, vai haber pais que veñan, que protesten, que vayan á dirección, que vayan á inspección, que vayan a todo o sitio canto poidan, e, ainda que a ti de cara a fora te protexan, eses entes, de cara dentro, pois sempre se van a estar dando a mensaxe de precaución, cuidado, non podemos garantir que legalmente non leves un susto, tal e cual. Co que, ao final, volvemos a ese outro que tamén se falou, a sensación de gueto. Acabamos como pisando ovos, con todo cuidadinho, reprimíndolos, non fagamos isto, non vai ser que teñamos un problema, nos corten as ás, con todo cuidadinho, tal e cual, de forma que xa nos mesmos nos autocensuramos.
e se non, onde non cheguemos nós, pois xa se encargan outros. Difícil, quero dicir, non sei se en algún centro dos nosos se permite ao equipo de normalización informar aos pais desde o punto de vista do equipo do tema de infantil, da elección de lingua, ou mandar polo correo electrónico aos pais unha revista tan perigosa como Ollos de Aula. Mentras que se fose seguramente algo que falase do inglés, pois non habría ningún problema. Sería unha cousa neutra, seguramente. E outra cosa das máis sangrantes, pois é este tema de infantil, de que este ambiente de opresión, diría, de agobio, fai que todo mundo acepte con naturalidade, moitas veces sin ler o decreto, que o que di o decreto é moito máis restrictivo do que realmente di, porque o decreto di que se atenderá a lingua materna, pero tamén di, como se decía antes, que hai que acabar dominando castelán e galego por igual. Por tanto, pode ser moi razonable empezar 100% en castelán, se os pais así o demandan, pero tamén pode ser moi razonable acabar 100% en galego para equilibrar, ou senón para evitar os pais máis recalcitrantes, pois un 50-50, que eu xa asinaba. Pero tanto pais como profesores, como direccións en xeral, salvo honrosas excepcións, fan esta lectura máis restrictiva. E, bueno, creo que acabei. Ben, chegou o momento de Francisco Paco Díaz, que xa anunciou tanto vieito que está, supoño que expectantes, ademais o resto dos compañeiros. Ele, ademais de docente, está no CEFORE de Pontevedra, entón coñece experiencias varias. A ver se é quen de poñer a nota optimista nesta mesa que quedou así un pouco escura. Falándonos do tratamento integrado de linguas, a ver se por aí temos unha vía de escape. Moi ben, pois bono intentar. Bono intentar porque sí que me parece que o mellor hai outra mirada que se pode facer sobre esta cuestión, non? Pareceme que, para empezar, non sei se tendes a mesma, eu preguntaba antes a Valentina se pois, todas as persoas que estabades aquí erades docentes ou de alguna maneira estabades participando na docencia en algún nivel e tal, decíame que a mellor, bueno, pues, algúns sí, outros non, non? Quero dicir, o que me toca falar a min, esta cuestión do tratamento das linguas integrado e tal, é unha cuestión de didáctica, é unha cuestión de profes, non? Falaba un pouco, comentou Belén, por exemplo, non? Esta cuestión de que os profes estamos un pouco no ollo do furacán, non? Esta a escola, pois, é a responsable, non? Fese responsable de calquera cosa, pero ao mesmo tempo, paradoxicamente, pois non se fían de nós, non? Non se fían de nós os gobernantes, os políticos que organizan e pretenden legislar o noso traballo hasta as últimas cuestións, de casi, se poderan, pois, decirnos o que temos que facer cando entramos na aula e durante o tempo que estamos ali e despois, e incluso, pois, gobernar o que podemos interactuar, non? Entre nós, os alumnos e tal, como se dixera, bueno, estes, como non lles atemos así corto, pois, non sabe Dios o que fan, non? E mesmo incluso, pareceme observar así as veces que tampouco as familias teñen unha confianza, e bueno, os profes tamén, con esta situación así de tanto estrés, pois reaccionan o mellor generando distancias e tal que non axudan nada, non? Entón, en esta cuestión lingüística pasa tamén un pouco eso, pareceme a min, non? As normas se dictan de costas a noso traballo, pero para nós, non? Entón, claro, isto ten pouca efectividade. Decía Belén e decía unha compañeira, eu recordo, pois cando estaba nesta época así de cambio de goberno e tal, que estaban moi preocupados os nosos compañeros, falábamos e tal, non? As eleccións que tiñan, pois, bueno, as súas ideas máis afins co goberno anterior e tal, entón decía, oye, pois, ganou o Partido Popular as eleccións ahora en Galicia e tal, e unha compañeira fixo-me moita gracia, porque decía, bueno, a ver a sanidade como vai, porque os profes, bueno, os profes como non facemos caso en xeral de nada, pois tampouco vai ser, digan o que digan, como os profes normalmente facemos o que seguimos, vamos obviando todas estas normas porque non lle facemos moito caso, non? Pero, mirade, a metodoloxía, porque isto é unha cuestión de metodoloxía, de aula, de traballo,
é unha cuestión de aprender e de ensinar, pois é, é algo que ten que ver pois, con esa interacción, é unha cuestión, non sei como decirlo así, vamos a ver, é unha cuestión que ven de máis lonxe que, por exemplo, este decreto do que estamos falando agora, neste momento, incluso do anterior, non? Que ven de máis atrás, non? As seccións bilingües, os centros que teñen esta denominación de plurilingüe, que é unha cuestión bastante así como confusa, pois traballan ou deberían traballar, ou nas normativas que rexen estas propostas, estes proxectos, deberían traballar pois, con este concepto de integrar a didáctica das linguas, non? Está así escrito nas convocatorias, fírmase, non? O que pasa é que, o mellor, non sempre se fai, non? Eu coñezo experiencias de seccións bilingües, experiencias de traballo en distintas linguas que son moi enriquecedoras e están moi ben. Tamén coñezo outras pois, que non están, hoxe, pois, coñecemos cousas que evidentemente pois, no, están moito peor, non? Pero os expertos que analizan estas cuestións desde hai moito tempo en outros países tamén, pois están bastante de acordo nunha cousa, é que o traballo integrado na didática das linguas ou a metodoloxía CLIL, non? Que sustenta pois, as seccións bilingües, non? Metodoloxías que entenden que as linguas se aprenden máis usándoas, digo por simplificar moito, non? Utilizándoas en contextos reales, non? Como pode ser, por exemplo, pois, estudar unha asignatura de en particular ou falar de calquera cousa, que non en clases, non? Específicas para aprender linguas, non? Entón, eso sustenta estas iniciativas, non? Decir, oye, se queres aprender unha lingua, pois deberás utilizarla, non? Debe de ter protagonismo na túa vida, en algún momento, na escola, fora, etc. Entón, hai experiencias que están moi ben, pero Jim Cummings, por exemplo, que é un dos personaxes así fundamentais no estudo, no análise deste tipo de metodoloxías, ou mesmo aquí, pues, personas como Uri Ruiz, no País Vasco, ou Ignasi Vila tamén, que estivo por aquí, ás veces, xente que sabe moito desto e que teñen un percorrido xa feito, pues, teñen claro unha cousa, e é que esta metodoloxía funciona moi ben, é moi positiva e ten moi bo resultado cando se fai moi ben. Cando se fai ben. Realmente isto parece como moi obvio, non? Unha obviedade así e tal, pero bueno, non é tanto. Quero dicir, eu escoitando a Ana, por exemplo, non? Que falaba de como a profesora ou profesor de Science, non? Que lle ensinaba tremendas listas de vocabulario en inglés ou intentaba explicarlle como xira a os planetas do sistema solar ou alguna destes contidos e tal, pois claro, estamos falando de algo que pedagóxicamente pues, posiblemente sexa bastante pobre, non? Quero dicir, en inglés pues, todavía será máis confuso, aínda que se o falara pues, en un idioma que materno, en galego, castelán, non? Pero realmente que xa de por sí esa actividade pues, non ten ningún interese así especial, non? É unha desas tantas cousas que se fan nas escolas tradicionalmente e que ao mellor non son as máis interesantes, non? Jim Cummings nas experiencias en Canadá e tal, pues, veía que profesores que se enfrentaban a utilizar linguas diferentes das vehiculares habituales, das maternas, dos rapaces que estaban en clase, para explicar contidos de materias non lingüísticas tradicionalmente, como poden ser matemáticas, ciencias ou tal, o que facían era enfrentarse á necesidade de revisar a súa metodoloxía, de repensar o que tiña que facer na aula pola dificultade engadida que atopaban para facer unha explicación, digamos, oral, non? Así, eu explico, logo facedes uns exercicios, non? Se o fago en inglés, pois todavía a cousa era máis complicada que se o facían, pois, en francés ou tal, en Quebec ou donde foran estas prácticas, non? Entón, este penso que é o que da cuestión, non? Mirade, este título da na miña intervención que é TIL, non? T-I-L, Tratamento Integrado das Linguas, é unha proposta metodolóxica que ten que ver co enfoque que se lle dá a didática das linguas nos centros educativos. A didática das linguas, entendendo que desde os postulados, estamos falando aquí de cuestións europeas, sobre todo. Falou antes Janeiro, na mesa anterior, da Carta Europea das Linguas. Toda esta cuestión do plurilingüismo é moi europea, non? E ven moito, pois, de Europa, e eu estou totalmente de acordo co que decía Vieito na primeira mesa, non? Que hai que plantear a batalla do plurilingüismo desde dentro. Quero dicir, que non se apropien outras personas dese termo e que o desvirtúen, non? O plurilingüismo é unha cuestión
é unha realidade de Europa, é unha cuestión persoal, máis que, por iso digo que se mella confuso, a mí parece me confuso decir centros plurilingües, os centros plurilingües son todos os centros son plurilingües, ¿no? Aquí en Galicia, por exemplo, un son máis plurilingües que outros, no Salnés, por exemplo, en alguna vila e tal, outros son, pois, o mellor, menos plurilingües, pero plurilingües son todos, ¿eh? Hai nenos e nenas que falan montones de idiomas, non? Falan castelán, galego, falan inglés, francés, falan chinés, falan, eu que sei, hai nas cidades un pouco máis grandes, pois xa non vos conto, non? Xa sabedes. Entón, a cuestión é traballar nese plurilingüismo e educar ese plurilingüismo desde un punto de vista, pois, correcto, non? Non é, digamos, generar plurilingüismo ou, de repente, inventar, pois, que hai centros que son plurilingües polo feito de que reparten horas en asignaturas e fan así unha cousa, e outros, pois, non o son, ¿eh? Porque non teñen ese rótulo, pois, bueno, sí o son, ¿eh? Pasa que, ás veces, actúan de costas a esa realidade, que iso é outro tema, non? Entón, para resumir e rematar, porque senón non temos así tempos máis para iso, eu teño a experiencia de traballar e de colaborar con centros nos que grupos, pequenos grupos de profesores e profesoras, pois intentaron revisar eso, non? Repensar o que facían nas súas aulas de galego, de castelán, de linguas estranxeiras e de outras linguas, de outras materias, non? De materias científicas ou matemáticas ou outros ámbitos, non? Sociais, filosofía, o que sexa. En menor ou menor, en maior ou menor medida, podo vos decir unha cousa, que a metodoloxía de tratar de xeito integrado a didática das linguas o que leva, máis que a sumar ou máis que a repartir, leva a ese concepto de integrar, que significa asumir que a competencia en comunicación dunha persona, a competencia comunicativa dunha persona non depende tanto de cantas linguas coñece, senón que é algo que comparte, digamos que é un sustrato básico que comparten todas as linguas que coñece. Ten que ver coa súa competencia en comunicarse máis que cos códigos específicos das linguas que coñece nas que se pode comunicar. Entón, desde ese punto de vista, os profes que traballan as linguas máis específicamente, porque todos os profes traballan as linguas que queiran ou non, saiban ou sexan ignorantes do asunto, pero os que son xa, pois bueno, os profes que dan a aula de lingua e tal, digamos que teñen neste sentido, asumen a cuestión de que están dando o mesmo, non? De que están traballando con porcentaxes enormes de cuestións comuns, non? E que non deberan traballar de costas esa realidade perdendo tantísimo tempo en intentar traballar e explicar as mesmas cousas en distintas linguas cando son a mesma cousa para todas, non? E centrarse entón en compartir eses saberes, non? En poñerse de acordo e en intentar tirarlle máis rendemento a eses tempos de linguas que temos que resulta, pues, resultaría ben. Pero fixadevos, eso, que xa de por si parece, semella ser algo moi importante, interesante, ¿no? Que sería, oye, sería un avance interesante en moitos centros, ¿no? Pero eso non é nada comparado co que se consigue en canto se empeza a andar este camiño, porque, fixadevos, eu o que observei sempre é que, buscando o que podían compartir, o que atoparon estes profes foi o que era importante. Non sei se me explico. Quero dicir, desbotando un pouco o que non era tan fácil, tan doado de compartir, empezaron a recortar un pouco das contidos máis habituales, das cosas as que ocupaban, das que les ocupaban máis tempo, e foron buscando, e foron atopando cales eran os aspectos básicos, as cuestións troncais da súa materia. E entón viron que aquelas sí eran compartidas, non? Eran as cuestións troncais, chegaban, pois pensade, chegaban a elementos comunicativos como poden ser os xéneros lingüísticos, non? Os xéneros, digamos, discursivos, perdón, por dicilo máis correctamente. As unidades de comunicación que son, digamos, as bases da comunicación entre as persoas que coñecemos, isto é un xénero lingüístico que estamos facendo aquí, non? Chegaron a ver que, pues, as súas aulas teñan que ser máis comunicativas, que teñan que ser de outra maneira, que teñan que ir, bueno, pues, quitando palla, buscando a cuestión tal, non? Entón, o que fixeron foi revisar a súa metodoloxía para ben, para moi ben, desde o meu punto de vista, non? Entón, claro, vendo eso, pues, a mí me pareceme que pode ser realmente interesante. Como, ademais, normativamente, é de obrigado cumplimento, non? Está presente nos textos que normalmente os profes leen, pero non lles fan moito caso, tamén, pero se realmente hai cousas aquí, neses textos, que son útiles, pois
collámoslas con forza e utilicémoslas, non? Nada máis, para rematar, quería decir que, como me pedía Valentina, xa falamos desto do optimismo, non? Eu penso que temos que acabar con optimismo por unha cousa moi sinxela, porque os profes temos optimismo como un requerimento básico para o noso traballo. Un profe non pode ser pesimista, non pode non ser optimista. É algo, digamos, non se pode dar, non? É un fraude de profe. É dicir, para ser profesor hai que ter a certeza de que as persoas poden mellorar e poden aprender, non? Un profesor que non confíe en que os seus alumnos e el mesmo ou ela mesma poden aprender algo nas súas aulas, pois é un profesor que realmente vai ser moi difícil que desempeñe o seu labor, non? Entón, temos que ser optimistas nese sentido. E diríamos máis, hai observacións aquí cos que eu non concordo no sentido de que están observando que se perden ámbitos e que hai que vai baixando o uso en algúns ámbitos, en algúns momentos. Pero eu, en cambio, estou observando que sube e que se crece e que se desenvolven ámbitos de moito interese tamén, pola contra, non? E non sei se é, ou mellor, unha cuestión de coyuntura, non? Unha cuestión coyuntural que pode ser interesante observar. Por exemplo, Belén, que está aquí sentada e que decía que o mellor tiña que chorar a Cangas, sabedes, Belén en Cangas o que fai é ser unha das responsables dun dos proxectos de mellora de bibliotecas escolares, un proxecto de dinamización da lectura, de fomento da lectura, que son modelos en Galicia e, polo tanto, son modelos en España e en outros sitios, pero, desde logo, no conxunto do Estado español, son coñecidos por todas as administracións educativas porque é un modelo o que se fai en Galicia na dinamización das bibliotecas escolares. A que non minto, é certo. Non o quere dicir ela porque é así humilde e tal, pero é moi interesante o que fan no colexo de Belén, non? Entón, isto é un traballo que vai absolutamente vencellado o equipo de dinamización lingüística e de normalización do seu centro, como de casi todos os centros que están nos plans de mellora de bibliotecas, están, a biblioteca e a normalización lingüística están vencelladas a tope e o galego é o vehículo absoluto de toda esa actividade que une a miles de profes aquí, a miles de nenos lendo, non? Ou, por exemplo, o ámbito da rede. O ámbito da rede, a frescura e a vitalidade que ten o galego na rede, en internet, é como para facer un estudo interesante que o mellor vai, digamos que, contrarresta un pouco o que pode estar esmorecendo o mellor noutros ámbitos, non? Eso pode ser optimismo tamén, non? Ou que? Mirade, termino con unha frase. Que me gustaría decir de quen é, pero que non recordo, vale? Non é miña, en todo caso, pero é moi fermosa e quería volar regalar para rematar, non? Dice, dun pensador francés de primeiros do século XX, pero non recordo e non quero decirlo mal, que a historia da humanidade decía que é sempre unha eterna loita entre a salvación e a barbarie. Sempre hai no fío da navalla, non? E diremos unha cousa, os profes, os que vivimos no ámbito educativo, estamos sempre, traballamos no lado da salvación. Temos que ser optimistas e estar ali, porque alguén ten que estar aí. Vale? Por lo tanto, pues bueno, si esto vos vale, pues encantado. Nada, a preguntar de cousas, non? Ben, ábrese agora, despois deste toque, quixo ser optimista, eu sempre digo que hai que ser optimista, pero dentro da realidade. Home, claro. Ábrese a vosa quenda, deixamos tempo, eu xa os tiña moi avisadiños que non se podían pasar do tempo para que logo quedase o espazo para a reflexión, que é realmente o que enriquece, eu creo, que estes encontros, non? Entón, Nel ten unha pregunta, non sei se alguén che pasa un micro. Ben, moi boas, antes de nada teño que pedir disculpas porque dentro dos minutos teño que sair, entón non sei se vou poder escoitar todo o que comentades despois, pero non por iso quería deixar de comentalo, non? Entón, vou facer antes de nada as veces de quen non está e que debería escoitar. O decreto do plurilingüismo non supón ningún problema, nin conflito nos centros de ensino, é o que a sociedade demanda,
a aplicación está sendo exemplar, está cumprindo seus objetivos e o alumnado adquire perfectamente as dúas linguas, ou o ensino prácticamente non influe nos usos lingüísticos. Estas son frases que escoitamos máis ou menos así últimamente en entrevistas, en declaracións e demais, non? A cuestión é que eu creo que está claro que hai miles de rois e antías, de personiñas reais que o teñen que sufrir día a día, e de nais e pais de rois e antías. Entón, eu queria comentar de como se pode visibilizar mellor eses problemas reais e concretos que supón o decreto, non? De como visibilizar o prejudicial que é para nenas e nenos, para familias, e o prejudicial que é para a súa aprendizaxe. Como visibilizar eses problemas prácticos e reais do día a día, problemas que lle afectan á vida, que lle afectan o día a día, á vida de persoas, e que crean problemas na aprendizaxe, na vida de persoas, non? Creo que é importante visibilizar eses problemas, facelos chegar á sociedade, e dicir que ese decreto crea problemas na vida de persoas, non? Como se pode facer para facelos ver? Non sei, queredes contestar a alguén? A mí tamén me gustaría sabelo. Como se pode... A mí gustaríame saber como se pode visibilizar. Eu voto moito en falta aquí a xente que estivo onte, non sei por que o secretario xeral que onte estivo, hoxe non está, precisamente cando se fala do ensino, voto moito en falta. Entón, bueno, como isto se está gravando, se cadra, despois pode velo indiferido. Pero eu non sei... Non sei como se pode visibilizar isto. Isto creo que é o problema, porque en realidad a quen lle dan voz nos medios de comunicación e o que se escoita por aí pues, son as mensaxes que acaba de perfectamente ler nel. E parece que esta outra realidade non existe, pero existimos, existe. Eu son unha nai como a Begoña, pois a mí non me tocaba falar, pero son desas. E un vez de antierro, pois teño Mariña e Lois que están no mesmo caso, exactamente no mesmo. Vamos, creo que non somos extraterrestres, somos xente que está no mundo. Non sei, se a xente é unha idea brillante que queira contestar esta pregunta de como visibilizar toda esta problemática, pois eu non sei contestar, máis que estábamos aquí, eu tiña esperanza de que alguén escoitase, pero estamos os que xa o sabiades case, non? Ese é o triste, que estamos aquí os que xa o sabíamos, entón, non sei, tendes... Bueno, simplemente quería decir que unha das razóns polas que estou aquí é precisamente por eso, por si sirve para algo, non? Porque non se me ocurre máis que facer, e bueno, eu dei unha mensaxe pesimista no senso de que é a realidade que estou vivendo e para min foi unha bofetada de realidade, non podo calificarla de outra maneira, porque non mo esperaba. No ensino infantil os nenos teñen que aprender sobre todo a comunicarse e sobre todo na fala, non? E eu vexo a miña filla, hoxe non sabe decir unha, ese son xa non o ten, non sabe decir igrexa, non sabe pronuncialo. Eu creo que eso é dificilmente recuperable. É posible que se termine falando en galego algún día, pero atopo no entorno que moitos pais, eu son pesimista, pero son tozuda ou moi terca, non sei como cualificarme, porque sigo RQR falando yo 100% do tempo aos meus fillos en galego. Pero eu coñezo unha realidade diferente, eu coñezo a moitos pais que deixaron de facelo e que xa lle falan os nenos en castelán, porque claro, é que polo menos así falan ben un idioma, porque claro, fíxate a nena, decía galiña, decía sacho, decía carballo, decía troita, porque como no colexio non lle ensinan eso en galego, non? Entón, a palabra que coñecían era esa. E como lo decía mal, pois mellor le cambiamos, non? Para que fale ben, pero que fale ben que? Só castelán, porque o galego xa desbotamos. E inmediatamente temos un problema social. Temos un problema social porque xa estamos poñendo o galego en menos, entón, para que os nenos van perder o tempo en estudiar galego se non lle sirve para nada? Mellor que estudien inglés, porque total, como van ter que marchar ao estranxeiro, e para que vamos gastar cartos no galego?
estamos malgastando. A mí teñen me dito moitas persoas que se inviste moito carto en proteger o galego é que é unha parvada. Home, bastante máis se inviste en castelán. Se consultamos os orzamentos xerais do Estado e comparámoslos co que se gasta segundo os nosos orzamentos galegos na nosa lingua, asegúrovos que a diferencia é brutal. Non é 15 céntimos por español, é bastante máis. Porque eles, quen protexe a lingua castelán, si ten a sensación de que hai que investir diñeiro. Os nenos que se atopan? Os nenos atopanse as películas en castelán, van ao cine en castelán. Que si está de moda los cantajuegos, claro, en castelán. Agora, gracias a Deus, temos algún grupo, non quero que fai cousas bonitas en galego, pois, Mamacabra e semellantes, non? O sea, pero xa é unha minoría. Os xogos en castelán, todo é castelán. O neno que entende que é positivo, o castelán. Entón, pois, teremos que reforzar socialmente tamén a lingua, teremos que crear instrumentos para que os nenos xoguen en galego, para que os nenos vexan películas en galego, teñan música en galego, é que iso xa é importante para eles. Eu son un ensino universitario. Teño alumnos que entendo que superaron todas as etapas, con máis ou menos brillantez, para chegar ao ensino universitario. Aprobaron galego. E a min, en terceiro de grau, atópome con alumnos que me din que non me entenden, que dei as clases en castelán. Cousa que non fago, por suposto. E dice, bueno, entón, se non vas a dar as clases en castellano, por lo menos deja os apuntes en castellano. A mí parece que eu estou noutro planeta e que de repente aterrizo aquí todos os días na aula e me atopo con eso. É que non son capaz de entender que suceda. Teño unha nena que non sabe dicir igrexa, que non se dirixe a min nunca en galego. E máis, teño un sobrinho, fillo dunha profesora de galego, que fala galego, pero cando está ca miña filla fala o castelán. Debe ser que, claro, é moito máis importante que el cambie de idioma, moito máis importante falar castelán, é mellor que el cambie de idioma que o faga a miña filla. A miña filla non se sinto obrigada a cambiar de idioma. Os nenos do rural, onde se fala maioritariamente o galego, cando son nenos castelán falantes, van á escola, aprenden o galego, falan en galego, e cando van á súa casa, siguen falando castelán. Por qué? Porque a lingua entenden que é correcta, que é valiosa, porque o galego non é. Algo estamos facendo mal. E iso hai que cambiarlo, evidentemente. Que o decreto non funciona, sabémoslo os que estamos aquí, porque queremos que funcione do lado do galego. Os outros están encantados, están cumprindo os seus objetivos. E xa estamos falando de outros, o enfrontamento é o que temos que evitar. Eu caio tamén no discurso, non? O xa hablando, non fose quen de non caer. Non hai nin bons, nin malos, nin bla, non. Temos que conseguir comunicarnos, e non nos estamos conseguindo. Non sei. Eu non... Sí, a ver. Eu, no, quería dicir que non teño a solución para como facer ver o problema, pero sí creo que podíamos facer máis por facer ver a solución. Por exemplo, eu tamén teño unha nena que agora está en primaria e que tamén está convencida de que galego falar solo se fala na súa casa, de que no resto do universo eso non existe. Entón, eu cando busco unha clase de música para ela fora, o primeiro que pregunto é non podes facer un grupo en galego? Non podería ser posible que esta clase fose en galego? E claro, despois de que se recuperan do susto, pois fa un grupo en galego. Entón, convertir o idioma en normal tamén é traballo dos catro gatos que temos un pouco máis creído. Non sei se me explico. E o mellor hai que empezar a non poñerse chulo, pero cando vas a unha tenda e che din que tal le sienta el pantalón, pois preguntar, mira, non hai ninguén que me pode atender en galego. E unha vez que se recuperen do susto, mellor alguén che fala en galego. E pouco a pouco, pois o mellor tamén facemos visible que o idioma sigue existindo, está aí. Bueno, nada máis. Luisa, máis, hai dúas palabras. Non sei, calquera, unha antes, outra despois. Hola, bons días. Eu, bueno, ademais de sumarme a demanda de Tina a respecto da ausencia
clamorosa do secretario xeral de Política Lingüística, que non, creo que non veo, non está. Tamén voto de menos, xa votei de menos tamén onte, creo que tampouco están os coordinadores territoriais. Están algún? Sí, bueno, sí, polo menos non houve... Dous, polo menos estou nos vendo desde aquí. O a coordinadora territorial da Coruña sí, está, ali, está por aí. Ah, bueno, menos mal. Porque é unha presenza que debe estar aquí. Non? Eu digo, polo menos, xa que estades, non? Pois que lle transmitades o que se dixo hoxe a pé de terra, porque isto é parte, ou polo menos unha parte da verdade, non? Porque é o que se vive nas aulas, ou o que se vive, eu chamo a pé de obra, porque somos obreiros realmente. Non? Quería tamén facer unha mención ao que nos dixo o representante do CEFORE sobre a barbarie, porque foi a palabra que me veu a mente cando escoitei describir a experiencia de Ana, e que me parece salvaxe. Non sei se hai algún pedagogo na sala, algún especialista en pedagogía, que poida defender este sistema de introdución a saco do inglés nas aulas, que me parece salvaxe realmente, non? É absolutamente insostible pedagóxicamente. Que non digo que non haxa outras experiencias diferentes, se cabe a máis suaves, non digo, non estou, xa sei que non ten un valor total estatístico, pero é que eu creo que o problema aquí é que se fagan reformas por arriba e que se busquen titulares. E o titular é que o ensino en Galicia é moderno, é plurilingüe, e que xa damos coñecemento do medio en inglés. Por outra parte, sempre se dixo, ou polo menos é o que se me dicía a min tamén como nai, cando a miña filla estudou primaria, que a materia de coñecemento do medio era iso, coñecemento primeiro do medio, en primeiro de primaria, en que aínda moito alumnado está aprendendo a ler e a escribir. Porque unha cousa é que sexa un contido desa etapa, ou polo menos de maduración do que se aprendeu no último ano de infantil. Cira, ainda están empezando a dar o paso. Entón, non, é que me parece pedagóxicamente insostible este sistema. Iso por unha parte, non? O hilo de escribir é que me pareceu cruel. E ademais, antediluviano, realmente. O sea, non o podo entender. Bueno, despois... dicir iso, non? Que me parece que se está xogando con máis sensible da sociedade, que son os rapaces máis pequenos, os que necesitan a maior protección dos adultos, e que non hai planificación. Eu estou asustado, bueno, xa, oílo así asústame realmente, non? Tal e como hoxe se nos describiu. Grazas, Luisa. Había outra palabra pedida ali atrás, mentre se lle paso o micro, aclaro que eu non o vira, que estaba un representante da Secretaría Xeral na sala, que me acaba de mandar nota que eu non o vira, estaba Xan Rivas, entón non estaba o secretario xeral, que acaba de marchar. Vale, entón hai que recoñecer que sí que estaba alguén para escoitar, a ver se leva recado. Bueno, eu tamén quería continuar un pouco nesta liña. Realmente, isto é unha esquizofrenia lingüística en toda a regla. Eu estou alucinada, eu penso ir chorar a Cangas contigo, teño pensado desde logo, porque a situación non está para menos. Empezo a ter tirria, a palabra plurilingüismo, tirria, tal e como está plantexada neste país, porque na maior parte dos centros é un batiburrillo de linguas que non é nada planificado, non é nada estruturado. A xente non estamos preparados para facer este tipo de traballo, pero estamos encantados de plurilingüismo. Plurilingüismo porque somos europeos. Antes fomos españois e antes tuvemos un plurilingüismo español ao que non se lle fixo caso. Hai 30 anos que aquí hai euskera e hai catalán, e non lle fixemos caso para poñer unha optativa nos centros de catalán e de euskaro. Pero ahora somos plurilingüistas europeos. Isto se nos enche a boca. Estamos encantados cos plans que fai a Xunta de Galicia de inmersión en inglés, pois para pagarles ao profesorado cursos en Salamanca, en la alberca, por aí, dunha pasta inmensa, cursos no estranxeiro dunha pasta inmensa, e nos dan a 15 céntimos por neno ou por nena para normalización lingüística. Isto é, creo eu, que primeiro unha cuestión de planificación legislativa por parte da administración e facerlle chegar aos pais que si é unha lingua, vamos, a utilidade da lingua, facerlle chegar aos pais o afecto da lingua, facerlle chegar aos pais o amor ao noso,
E despois, eles, pais e nais, poderán entender que se pode facer unha inmersión perfectamente en galego porque é necesaria, porque é a lingua minorizada sin este escándalo que se montou neste país. Eu creo que temos que deixar xa de tanta, nos encantan as palabras grandes, as palabras bonitas, que non serven absolutamente para nada, máis que para volver todos as nosas criaturas e que acabemos reivindicando todo o esperanto. Hai outra palabra ali pedida, Ana. Gracias. Bueno, eu quería convidarvos a vir chorar a Caldas tamén, de paso. Eu dou clase nun centro que sempre puxen de modelo porque o profesorado estaba moi comprometido coa lingua galega, cando foi o decreto, pois mobilizouse, moito, pero todo isto foi pasado. A semana pasada, nun claustro, decidimos que queremos ser un centro plurilingüe. E queremos ser un centro plurilingüe porque aceptamos a chantaxe da Xunta. A realidade é esta, están nos chantaxeando. E como nos chantaxean? Pois podemos ter un lector se queremos ser un centro plurilingüe. Se non somos centro plurilingüe, non podemos ter lector. Entón, claro, os profesores e as profesoras, que ademais poñen o corazón na man e falan como nais, solicitan un centro plurilingüe para eses alumnos que se non, non teñen posibilidade de aprender a falar inglés, porque claro, os que teñen un pouco de diñeiro e van a privada, pois entonces ademais van unhas clases particulares onde si poden aprender inglés, pero na pública é totalmente imposible, salvo que aceptemos esta historia. Entón, realmente, o problema de visibilizar isto sí que é moi necesario, eu estou de acordo en que hai que visibilizar que os nosos rapaces están padecendo este plurilingüismo, pero ademais hai que visualizar o papanatismo no que estamos caendo, e non só as nais, porque moitas veces as nais, os pais, non teñen a formación que se supón que todo especialista, que todo docente debería ter. O problema é que tamén os docentes caemos neste papanatismo e consideramos que o inglés é fundamental. Sí, e ademais temos que ser centros plurilingües porque senón todos os da redonda que xa solicitaron ser centros plurilingües van nos roubar o noso alumnado. Entón é unha chantaxe que estamos sendo sometidos, ¿sí? E creo que sí que hai que visibilizar isto, pero no, claro, non sei como, estou completamente de acordo, eu non sei como, pero xa é hora de que vaya saindo a realidade por aí, penso eu. Ben, Ana, quería facer un comentario e despois temos ali completamente de acordo con o que estades dicindo, simplemente facer unha referencia ao que é o mellor como perciben as familias, non? No que eu contei antes, a chegada de Science no coñecemento do medio foi no patio ali, bueno, todo o mundo estaba felicísimo, eu era das poucas que estaba moi indignada co tema, e cando intentei lanzar algunha idea de, bueno, cuidado con isto, que ven enriba e tal, non, por favor, estás como, parece que evitando ou prohibindo que os nosos rapaces van a saber moitísimo inglés, non? Algo moi diferente é a reacción que se produce este curso, cando incluso se empeza xa a coar e a dicir, a informar ao Consello Escolar e a propia AMPA de se pode cambiar a materia, porque claro, chapar vocabulario, listaxes que os nenos reproducen así, memorizando consoante tras consoante, iso está sendo terrible nas casas, non? Entón, de repente, si se achega algún, e di, mira, aquilo que decías, non? Pois non sei, habrá que sachar por algún lado, habrá que conseguir que isto mude, non? Pero refirme a que incluso se formula, se meten formulado, non? Porque nas nosa casa, evidentemente, falamos en galego, tanto eu como a miña parella, é dicir, os nenos escoitan o galego, pois iso, 24 horas do día, e se chega incluso a dicir, empezan a percibir si esa pouca competencia oral da lingua galega, por nos seus fillos, cando se o mellor se me propongo de, a ver se un día vai xogar a toda casa, porque, bueno, a veces vai empapando algo do galego, porque a verdade é que este non fala nada por outros nenos ou compañeiros, non? E isto acompaño desa confusión a que eu facía ao principio referencia de asentamento a letoescritura nos primeiros anos. Aí teño unha anécdota moi boa que tida xa coñece dun amiguinho da miña filla que lle comentou a nai de a mamá de Iria sempre le habla en inglés. Entón, a nai, claro, que destas que ponen valor o tema. Ai, bueno, ya me dijo Óscar que claro, es que la... Como? Que cando a lingua era o galego, non? A que lle fala. Entón, bueno, creo que tamén é un dato que dá para casi outros encontros, né? Vale. Ben, había outra palabra. Ben, e desmiro o lombo, porque quero lanzar unha lanza en favor do plurilingüismo, pero ben entendido. Eu son tamén unha nai que tamén sufro o efecto de unha pequecha que
Dende hai medio ano, pois xa me comezou a falar en castelán, cando era a única galego falante na escola. Son de Vigo, bueno, vivo en Vigo e vai a un colexo que supostamente defendo galego. Ben, penso que o tema do plurilingüismo non hai problema co plurilingüismo, son traductora. E calquer neno desde pequeno, se está, se sufre a inmersión lingüística en igualdade de condicións en tres linguas, non ten problema ningún. Sempre e cando non se transmitan todas estas aivas que ya están moitos transmitindo, non? É dicir, é esquizofrénico. Entón, quero decir que non hai ningún problema con que a un neno se ensine inglés de unha forma natural, espontánea, cando o profesado estere ben formado. E que pase igual co galego, non? Que tamén o fagan do mesmo xeito. Temos permiso ata as dúas, entón, quen queira marchar vai indo, pero que, senón... que me pareceu, bueno, é moi interesante a intervención desta compañeira, non? Porque vai na liña un pouco do que comentaba eu antes, non? Ou seja, vai a cuestión é como se fagan as cousas, non? Non se a inmersión lingüística ou o traballo de lingüístico a través de contidos, non? Ou as metodoloxías que intentan que as persoas aprendan linguas diferentes a través de áreas que o mellor non son lingüísticas, non? Non fora do que son as tradicionais clases de lingua. Se basean nesta cuestión, non? En facer as cousas ben, non? Porque se fan ben, pois pode funcionar ben, se fan mal, pois resultan que o mellor dan problemas para aprender esa lingua e tamén para o mellor aprender os propios contidos desa área na que están intentándose facer, non? Non sei se hai algunha intervención máis. Sí, Manolo. Dime aquí a miña compañeira Soco que isto parece unha reunión de Alcohólicos Anónimos levantándonos, sí, eu tamén vivo esa experiencia, ¿no? Sí, somos traballadores ou traballadoras, profesores ou profesoras, pero tamén somos pais e nais moitos, vimos esa realidade que nos contaron as nais que están aí na palestra, pois moi próximo. Eu queria, a parte disto, para completar ata as dúas, que dixo, temos estas dúas, eu non vou falar estas dúas, pero vou meter un tema máis, que falades aí da competencia real, e eu quixera introducir algo que está por detrás, que é a competencia subxetiva, como percibe a xente a súa propia competencia. E aproveitando a intervención da Nai, tamén profesora da Universidade, da Escola de Práctica Xurídica, dese caso onde ela da clase, un alumno de Vigo, creo que me dixetes antes, que di que, por favor, cámbiame al castellano que non entendo, ou polo menos pásame os apuntamentos en castelán. ¿No? Aquí hai dúas posibilidades, que el estea dicindo algo que non é certo, o sea, que se estea autoengañando a sí mesmo, ou ben que teña esa realidade asumida. Isto é así, el ten unha percepción, unha competencia objetiva probablemente boa, pero unha competencia subjetiva, o sea, o que el cree que sabe, moi menor, non? O ano pasado fixéramos fixo Ángela, un traballiño nas súas clases con 50 alumnos sobre como pensaban eles a competencia en relación aos tres idiomas, o castelán, o inglés e o galego. Casi todos puñan o castelán cun 9, 8 ou 9, ninguén se fixo un 10, e o galego e o inglés tiñan unha nota igual, 6. Cando iso está claro que non é certo. Calquera persoa que coñece a realidade lingüística deste país sabe que o nivel de inglés é moi, moi, moi inferior ao nivel de galego. Outra cosa é a percepción subxetiva que teña o que nos lle transmitamos ao alumnado. A ver se me dou explicado. Calquera persoa que se pon cun 6 de inglés é capaz de saber de que vai unha canción do Rolling Stones, pero punto final. Pode establecer unha conversa moi básica en inglés, pode non morrer de fame por aí diante, e iso considera que é un 6. Pero esa mesma persoa que se considera que ten un 6 en galego é capaz de interpretar o acento de Cangas ou de Ribadeo, ou é capaz de interpretar unha ironía, contar un chiste que a xente se ría en galego, ou
acabar vendendo marisco na lonxa de Fisterra e que yo compren. É dicir, ten un nivel moito, moito, moito máis alto do que realmente diter, porque hai unha especie de vergoña que, de alguna maneira, está aí, metemos xa nós, os profesionais, o meteu a sociedade, non sei quen meteu, pero estaría ben descubrir esa potencialidade, dicir, non, é que ti sabes moitísimo máis. Eu tamén, por entonar a miña culpa, fun moitos anos membro de tribunais de oposición e puxen ceros e uns a persoas que son galegas, que saben galego, que escriben galego e que falan galego. Cando un 0-1-1 teria que leválo un ruso que chegara por primeira vez aquí a Galicia e dir, a ver, ti canto sabes de galego? Pois sí, efectivamente, ti es un 0. Pero esa outra persoa ten que ter un nivel de competencia e non decirlo como profesiones o que ten realmente. De tal maneira que, segundo xa, remato, co exemplo do alumno este da compañeira, se puidéramos, e se fora legal, sometelo a unha tortura, é dicir, diría, a que eres capaz de falar galego? Falaría rapidamente. Pero iso non lle pasaría nin co inglés nin co francés, porque iso non se aprende a base de malos tratos. Xa o ten. Hai que descubrilo. E o profesorado, os técnicos e as técnicas de normalización lingüística, temos que sacar esa riqueza á luz dunha vez. É dicir, é que ti sí que sabes galego. Tes un sustrato galego. E vives nunha contorna galega. Non renuncies a esa riqueza. Non a agoches máis. Eu creo que é un labor precioso que tedes por diante dicirles a esas persoas de Cangas, de Caldas, de Vigo, de Ortigueira, dicir, tes unhas potencialidades comunicativas fabulosas. Falas galego moi ben, expresaste de maravilla, falas con infinitivos conxugados ou non, pero para iso temos os que escoitar falar en galego primeiro, para decir de todo iso primeiro temos os que escoitar falar en galego, que hai unha masa. Pero iso, Tina, sabes que iso está aí, non hai nada máis que o labor noso, é dicir, non, está aí, telo aí, non renuncies a ensinalo. Unha cousa, creo que si existe a tortura lingüística, o caso que explicou Ana, eu creo que é máis claro imposible, tortura lingüística legal. Sí, sí, avalada, ademais. Eu ia comentar que para o rapaz eu creo que a tortura xa foi escoitarme a min un cuatrimestre completo falar en galego na aula, falar de termos, de decirle que había un enxoval no imposto de sucesións e semellantes. Todo se ha dito de paso, o rapaz aprobou a asignatura, a pesar dos seus grandes problemas para entenderme na aula todos os días. É unha asignatura que se dá 5 días á semana, co cal creo que o torturei durante hora e media, 5 días á semana, 4 meses. Foi caendo a probar a asignatura. Tamén quería decir ao fío anterior que eu son unha persoa que considera que se deben aprender idiomas. Cantos máis, mellor. Galego, castelán, quero que os meus fillos aprendan inglés, eu teño estado no estranxeiro, teño estado en Italia, en Alemania, e comuniqueime, mellor ou peor, pero comuniqueime en italiano e en alemán sen ningún problema, coa xente coa que estaba. Creo que os idiomas sirven para comunicarse. Porque son moi consciente que, máis ou menos, a maioría somos dunha mesma idade, nos que veixo por aquí, poderíamos situarnos no mesmo arco, non? Aproximado. Eu creo que tamén debemos reflexionar como se nos ensinou o inglés a nos nas aulas, por exemplo. E a reflexión que hai que facer, ao mellor, é que non hai que dar coñecemento do medio en inglés, nin hai que dar educación física en inglés, nin pintura, nin ninguna cousa. Hai que enseñar inglés aos nenos como hai que facelo, hai que cambiar a metodoloxía. A metodoloxía non é, para falar unha lingua, non é aprender unha lista de palabras. Sin sentido, porque despois non sabemos utilizar. Eu non estudiei así nin o italiano, nin o alemán, eu utilizei para chegar ali e poder comer todos os días, aprendín os termos científicos para poder ler os traballos que me interesaban. Pero non memoricei máis que aquelas palabras o equivalente que precisaba. Non fixo un esforzo de memorizar palabras en rumbo que despois non me van valer, non. Hai que utilizar as linguas para o que son, para comunicarse. Entón, hai que ensinar as linguas para o que queremos que sirvan. Se ensinamos ben inglés, non fai falta torturar os nenos nas aulas. Van a aprender inglés perfectamente. Moi breve, non? Que estábame acordando dunha frase que realmente é moi significativa, non? Sirve como unha metáfora. Recordo esa clase, non? Que empezaba así, silencio,
empeza a clase de lingua. O fío de, comentaba aquel compañero que me pareceu interesantísimo, que comentaba Titina, eu penso que hai algo aí como moi, moi potente para explorar, non? E esta cuestión de sacar a luz o que realmente saben a percepción subxetiva que ten cada quen da súa competencia. E decías ti que primeiro hai que escoitarles, non? Que se non falan, pois, bueno, que se realmente non se dá, non? No, entendinche eu que mellor se non se dá esa produción... Que lle loubásemos o infinitivo conxugado, claro. E demais, é a fonética, primeiro temos que escoitar para loubar iso. Pero, o fío disto, non? Primeiro hai que escoitar, pero digamos que eu penso que iso ten que ser como unha convicción persoal, non? Hai que escoitar. Os profes falamos demais. Traballamos demasiado, imos ás clases a traballarnos e pasamos, pois, está feito un estudo aí publicado hai pouco dun pedagogo australiano que está fantástico, non? Porque ten calculado estatísticamente que a media ven sendo dun 80% do tempo, non? As aulas pasas o profesor, profesora, falando, explicando ou facendo, non? Entón, claro, isto é algo como bastante pouco pedagóxico, non? Se os rapaces van á escola a traballar, pois os que traballan ali son os profesores. Os rapaces van como un espectáculo, non? A ver que fai cada quen, non? E tal. O mellor, se escoitásemos máis, aparte de o mellor plantearnos que nivel de exixencia ou que nivel de favorecemento estamos facendo de que se utilice galego, castelán, porque isto non é privativo do galego. En inglés, o que se fixo toda a vida foi convencer as personas de que o inglés é moi complicado, moi difícil. O inglés é unha asignatura que máis se suspende, en primaria e en secundaria. O inglés é matemática, isto é estatística, non? A asignatura máis suspendida é o inglés, non? E dices, bueno, e os ingleses como aprenden os ingleses, os americanos, e toda a xente que fala en inglés, pois deben de ser especialmente inteligentes para ser capaces de falar un idioma tan difícil, non? A mí comentoume hai pouco unha profesora de alemán que me decía, eu tive unha alumna de verdad, unha profesora de alemán de escola de idioma, ¿no? Decíame, de verdad que lle tiven que decir, mira, neniña, vai a estudiar outro idioma porque o alemán non é o teu. A profesora de alemán, ¿no? E digo, coño, esta pobre, esa alumna túa, se chega a nacer en Alemania, que era muda. Era unha muller, sería muda, porque claro, se non se lle dá o alemán, non se lle dá nin aquí nin ali, non? Digo eu, ou seja, ten un pouco un problema co alemán de natural, non? Entón, o convencemento, os convencementos subxectivos que moitas veces temos sobre determinadas cuestións, non sei, se facemos a prova, sería moi significativa, se non fora tan tarde, tivéramos tanta fame, non? De decir, oye, quen sabe aquí dibuixar? Quen dibuixa? Quen canta? Ben, non, cantar, non digo cantar, aí, como facer na ducha que mellor non tal, non, ben, quen é capaz de escribir un poema? Pois, seguramente as mans, non, o mellor escaseaban, non, seguro que hai, seguro non, sei que hai, máis de unha e de dúas que fan estas cosas, fan realmente ben, pero, digamos que, a medida que vamos crecendo, isto se o preguntamos nunha clase infantil, non hai ninguna man que quede abaixo. Todos cantan, todos pintan, todos riman, e todos son poetas, non? E poetisas. En primeiro, o mellor xa hai algún que empeza non tanto. En terceiro ou cuarto xa empezas a casar isto. En secundaria xa hai xete que non pinta, non dibuixa, porque fan moi mal. Xa lle dá vergonza, non? E cantar, bueno, non? E quen lles convence disso? Por que pasa iso? Que se vai perdendo isto, vai esmorecendo a creatividade e a capacidade de facer estas cousas e tal? Pois non, vámonos convencendo moitas veces, pois, os profes. Precisamente os profes de artística e os de lingua e os de música, sin querer, evidentemente. Non solo os profes, pero si temos o mellor que ter tal. Entón, esa reflexión do compañero pareceme realmente interesante. Déxame meter baza un segundo tamén. A ver, quedamos uns minutos. Con respecto a este tema, eu vexo que, a ver, o que quero é un pouco contradecir o que decías ti. Non é que para poder decirles a estes rapaces isto que estudiou Ángela moi ben, haxa que escoitarlos primeiro, é ao revés. Eles, cando van a un intercambio por aí, pois teñen os típicos tics de que
pues a bandeira coa que se sacan a foto a española ou o que falan e a forma de portarse teñen que ser mal educados porque os españoles fan ruido, porque é un tópico, etc. etc. Entón, o que hai que facerles de descubrir antes de que falen é que eles teñen algo de seu que os están tapando, que non son conscientes, pero que está aí. E o que hai que procurar sacar de afora, decirle, non, non, ti tes estas características. Eu estou de acordo con iso, a ver se me entero. Estou de acordo, por suposto, en que hai que animar a todo o mundo a que o fale, por suposto. Eu estaba incidindo na cuestión da fonética e diso. Non sei se hai alguén máis. Son unha cousinha. Iso está un pouco relacionado con que haxa modelos lingüísticos, non? Cando, pois, por menos, pais, nai ou avós, avós. Eu tamén, polo meu traballo, estou polo morrazo e coincido con Belén plenamente en que estás falando de rapaces que xa a segunda xeración os avós non lle falan en galego. Entón, cousas como o miño pai, que me teñen abraiada. Ou, ímonos que xa son menos carto. É dicir, non é emprego de castelanismos de silla cadeira. É ese tipo de cousas que realmente a mí sí que me conmoven, vale? Entón, a veces, se nos rillamos nos modelos lingüísticos, dices, xa, que ponte iso aí o galego estrapado, ah, nada que se... Xenial, pero tamén hai algún puntiño da xeografía que a cousa está bastante máis verde, Máis nada. Ben, se non hai ningunha chega máis, eu ídesme permitir que fale medio minuto para incidir en dúas cousas, para pechar a mesa. Unha é que non se fixo máis alusión que a que fixo Ana arredor dos centros plurilingües, que en realidade sí que hai un potenciamento claro, clarísimo, dende a Consellería cara aos centros para que se sumen ao carro do plurilingüismo. E aí dentro metemos que, claro, que se dan lectores, como comentou ela, entón os docentes de inglés son os primeiros que pinchan no claustro para que se declare plurilingüe, porque así teñen un lector, e ao lado disso estivo unha dotación económica, que en época de vacas máis gordas que este ano, que xa non houbo dotación, pero había unha dotación económica sustanciosa que as direccións dos centros apañaban de moi boa gana, poñendo cartel de plurilingüe, e logo había un concurso de traslados encuberto que eu se dixo que dou non sei que en inglés, pois entón estou en Compostela e non estou pois no barco de Valdeorras. E todo iso entra dentro deste panorama. Dentro deste panorama que tamén hai que telo claro. Eso, por un lado. Dentro diso, que eu creo que temos que estar a favor do plurilingüismo, por suposto, eu creo que iso xa non é discutible. E do plurilingüismo ben entendido, claro, é ben entendido todo o que significa ben entendido que xa se dixo, xa dixo Mariló, xa dixo Vieito, e o tratamento integrado de linguas pode ser unha saída, pero para iso hai que convencer ao profesorado de que hai que cambiar unha metodoloxía, unha forma de traballar. Non podemos traballar cada unha nosa illa. Eu chego, explico, co meu libro de texto avalío, esquezome que ao lado está outro que tamén vai explicar o mesmo pronome, non sei que, na outra lingua, e nada disto vai cambiar, nada, se non poñemos o máximo empeño en mellorar o prestixio da lingua. Non imos ser capaces, do meu punto de vista, de conseguir nada, tal como explicou onte o conselleiro do País Vasco. Se algo conseguiron avanzar foi porque partiron diso, porque o prestixio é o primeiro que temos que traballar en todos os ámbitos, xa logo imos engadindo plurilingüismo xa o que queiramos. Creo que con isto pechamos esta mesa de experiencias que esperemos que, bueno, que lle chegue a alguén para visibilizar entón esta circunstancia. Moitas gracias pola vosa atención. Teño que dar un recado, que xa mo dixo tanto. Esperade, xa marchamos. Radiofusión pon á venda para apoiar os medios de comunicación en galego, camisetas de Móllate polo galego, e máis a banda deseñada, bóveda, un alegato pacifista. Isto é a nota que teño, non sei onde os pon á venda. Abaixo, vale? Que en queira, entón, pode adquirir iso aí. Moitas gracias.